Veña, imos, niña, que non tes enerxía e a ver se encontramos un veterinario. E despois a comprarme un bolso Tofasión pa min pa ligar na discoteca. Vamos arriba, guapa. Vamos. Anda, mira que sorte. Temos aquí un veterinario. Pum, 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 permiso para entrar. Bos días, en que podo axudarte? O meu can leva uns días que non ten enerxía para nada. Eu teño a mellor solución. Pet Dog. Que ten enerxía A, B e C. Donde podo compralo? En calquer veterinario ou tendas de mascotas. E o seu prezo? O prezo é o mellor. Estamos aquí en oferta, un 30%. Queda 2,25 euros. Bueno, póñame un. No, gracias. De nada. Vamos, niña, a ver que tal te senta. Espera. Isto funcionou. Xa sabes, merca a comida Pet Dog e presume do teu can no teu parque.